Con Carlos Tresandí, como que non? Ola amigos, amigas, benvidos unha semana máis ao Como que non da Radio Galega. Este é o programa do 198º para os amantes dos ordinais, para os amantes dos cardinais, pois Richelieu e outros. Porque vou meter comedia porque logo díxome a convidada a semana pasada que había pouca comedia, pero que estaba contando cousas interesantes. Conta un chiste, conta un chiste. Bueno, que non me saen. E que ademais é a típica cousa que me pasa na rúa e digo, non me fagas isto. Conta un chiste, pero que A min cando me cantan por teléfono. Sí, fastídelle moito. Fastídiame moito. A min Pero quen canta? Houve un ano que estaba de cumpleanos e chamoume alguén e empezou a cantarme o cumpleanos feliz por teléfono. Fíxose como moi longo. Fíxoselle bola. Fíxose bola. E a partir de aí non tolero que me cante por teléfono. A non ser que o chame ás 9 da mañá, que me di, quen é? Soy yo, Sí. soy yo, doctor, que Aí me empeza vengo a a insultar xa. curar. Empezou Mi de padre- insultando. Sí, eu Cántame eso toda a porque mañá. aparte se me din quen é por teléfono, sabe automáticamente. Soy yo, doctor, Pero que por que me preguntas vengo a quen es curar. agora no móvil? Ves? Eu que me pregunto por que non o matei todavía. Ademais ten razón Dani, se agora saeche, no, se non saería fraude, posible fraude. Bueno, pero igual non te ten grabados os teléfonos para levar sorpresa. Como non me vai ter grabado? Eu que sei, porque é un rollo moi fresco, como a Claro, min gustame claro. dicir diga. Claro. E logo preguntas ao pai ou ao fillo. Iso Sí, que me sí, matou. sí, maravilla. Mira, a mí, Pero bueno, é moi importante non dicir sí agora. por certo, sí, claro, é Que verdade. outro día a miña nai chama un número descoñecido e dille diga dille Ana López e diela sí. Non. E colganlle, dixen sí, e dixen sí. Non se pode dicir. É que aparte, eu, por exemplo, unha das teimas que tiña, que ben, é que lista foi a miña muller, bueno, sempre foi moito máis lista que a min. E cando tiven o fillo, eu como un pai destes clásicos quería Claro. poñerlle Carlos, pero eu quería poñerlle Carlos por unha razón exclusivamente. Porque era Carlos III. No, sí, bueno, tamén. No meu caso sería. Sí. Pero non, no meu caso, eu quería solamente poñerlle Carlos para que no momento en que chamasen a casa e alguén collese o teléfono e ao outro lado do fío telefónico soase está Carlos, alguén puidese dicir O pai pai ou o fillo. Pero claro, logo chegaron os móviles e agora xa non Xa ninguén podería. chama a casa preguntando por non Carlos. faría Eu nada. coñezo casos de chamar e decir, es Carlos? Sí. Sí, bueno, non ter sigas. que, ter que escoitar cousas que non... Non sigas, entendo. non Vai. sigas. Mellor non. Claro, é unha rima chunga. Querías Non iba por aí, eres bueno, un mal pero pensado. eu pensei mal sempre. Que querías preguntarme algo? Sí, que canto queda para rematar a temporada? Concretamente, 31 programas. A ti 29. 31 programas, a ti 29. Bueno, hoxe chegaches a tempo. Oxe, evitei a Berto Romero. Moi ben, bueno, xa nos contarás un día. Isto é unha cousa que vai quedar aquí, que eu non tampouco quero tirar. A ver, Non, se pero un foi día Berto moi, Romero explica algo. moi desagradable. Sabes moi que un día vai a desagradable. aparecer Berto Romero? E contará a súa versión. O rollo que chamemos a Berto Romero un día. Iso como fin de temporada. Era sería- mellor que o contaras ti antes de que veña Berto Claro, Romero porque contar a no- súa versión. Non, cando chegue Berto Romero e É diga, que de que me estades falando? Se algún día se implementa aquela idea que tiven eu, que nunca me fai caso, Ai, non, que teño temas que sí, imos facelo hoxe. Veña. É que xa me ia esperar o 300, pero como está Cristina García e queremos comedia, imos agora mesmo cando pasan pois poucos 8 minutos das 12 da noite pasadas, 8 minutos longos, imos establecer unha nova sección no Como que non, Anda. que se chama Etiquetado Random. Entón, a partir de agora, arroba como que non radio, que son as nosas redes sociais. A partir de agora, todas as semanas, dende a emisión do programa, todos os reels que vayamos colgando nas redes e tal, imos etiquetar a unha persoa famosa, pero o cho, que non te entenda nada. Entón, A Putin. bueno, a Putin, ou que sei. Entón, Home, así como Pero como está- Berto Romero, por como exemplo. Berto Romero, como está Cristina García con nos hoxe, imos pedirlle despois, ao final do programa, imos pedirlle que nos propoña Ostras, xa sei quen vou propor. tres nomes para que logo... Tres. Sí, no, primeiro, agora, hoxe, como é novidade absoluta, vas poder nominar directamente. Pero despois vas nos dar 2 nomes máis para que os metamos nunha furna e así
pedirlle nomes aos convidados e que o Claro, propio convidado de cando saque. en vez saque unha e etiquetemos. Que boa idea. A quen queres etiquetado random a partir desta semana en todas as redes sociais. Encántame a idea. É dicir, que foi unha cousa de Sanjeao Porque díxenlle un día se podía etiquetar a Shakira. Claro, dixen, ostras, podíamos etiquetar así xorden as ideas. Entón dixemos, pois imos etiquetar de xeito completamente aleatorio a famosos, a xente, e a partir de aquí comezamos o etiquetado random, é dicir que todas as publicacións que fagamos en @comoquenonradio en Facebook, en Twitter, Instagram ou en TikTok, bueno, a non ser que non teña conta esta persoa, pero supoñemos que en algunha malo será que non O estea. Papa. Vale, o Papa Francisco. Bueno, o que queira. Total non imos dicirlles nada malo, simplemente imos etiquetalos. Ti imagínate que alguén nos contesta. Por que me estades etiquetando todo o tempo? Este é o concepto de... Vale. Non, é unha tontería dicirlle, falar con eles. Bueno, pois o primeiro etiquetado random da No, pero historia... entón temos que pensar porque eu pensaba que é moi famoso, pero igual non Moi fai famoso, nin, sí, pero non vai facer nin caso, alguén que sexa igual, famoso, ese fai. pero Bueno, espera. alguén que sexa famoso, pero que poida facerlle caso, que non lle leven ás redes un community manager. Vale, entendes? veña, moi ben, que sí, que poida velo, Que, polo menos. que poida velo, Sí. polo menos. Steven Seagal, por ejemplo. Quen, Chris, quen? O amigo de Dani. Steven Seagal. Ah, Steven Ah, Seagal, Steven sí. Seagal. Non, Steven Seagal non, mellor non. Mellor non, Steven Seagal non. Non, a ver, quen vai propoñer... Está pensando Cris... Bueno, Cris, podes pensarlo un pouco. Pois xa sei. Xa sabes, peña, dalle. Bárbara Rey. Buah, chaval. Bárbara Rey, vale. Esta semana en etiquetado random... Ou non queres ir por Sí, aí. sí, a mí non me Bárbara gusta. Busco Rey, se veña. ten Instagram. Sí, mira se ten Instagram Bárbara Ten Rey. Instagram. Bueno, vale. eu non a sigo, pero creo que ten. Vale, moi ben, pois imos etiquetar a Bárbara Rey. A ver que pasa. O que pasa é que últimamente estará etiquetando moita xente. Igual, Bueno, ainda Bárbara- podes cambiar, pero bueno, Bárbara Rey... sí, ten Bárbara Rey oficial. Bárbara Rey oficial, Bárbara Rey fanpage. Imagínate Claro. E poñer... logo Bárbara Rey, que xa está un pouco regular, esta muller non é a Bárbara Rey. Hai máis Bárbara Rey, pero a Bárbara Rey oficial. Vale, Bárbara Rey oficial. Pois imos etiquetar a Bárbara Rey no etiquetado random, pero que non imos mencionar, o sea, simplemente imos etiquetala. O texto vai ir por outra, o imos poñer un extracto do concurso, ou o que sexa, ou un momento de chorrado como que non, pero vai ir etiquetado en todas as historias, publicacións. Bárbara Rey, esta semana comezamos o etiquetado random. A semana que ven xa seguimos, vale? A ver que Vale. pasa. Moi ben. Bueno, pois dito isto, eu creo que xa é o momento de poñer, es que temos moito ferro que pasar. E temos uns todólogos que nos quedaron pendentes da semana pasada. Comeza o programa número 298º do Como que non. Como andamios, como que non estamos a piques de chegar ao programa 300. En 2 semanas estaremos en Lagulet con moitas sorpresas e con moitos convidados. Xa adiantamos o principio de temporada que Marcos Pujinger, ese home que é un artista que fai retratos, sobre todo especializadísimo con Boris Vic, retratos hiperrealistas, vai vir o programa 300 e vai nos facer un debuxo durante o transcurso do programa do que lle pete, obviamente, porque aquí neste programa somos así, ti damoslle o folio, o lenzo e que el faga o que queira. Xa nos prometeu que vai estar con nos no programa 300 e teremos a la banda del cuarto en directo e teremos máis cousas que xa diremos. Bueno, xa iredes vendo. Atentos ás redes sociais, @comoquenonradio, se vedes que etiquetamos a Bárbara Rey, bueno, por tonterías nosas. E agora sí, amigos e amigas, temos algo pendente. Primeiro presentar a nosa convidada, porque empezamos a falar así a cachón como a facemos nós e non dixemos que de novo está con nós no programa 298 a grandísima Cristina García. Cristina García, que recoñeceredes por outros como a Troy McClure, por outros programas como Galicia por Diante, a Bola Extra, que está todos os días, e que, ademais, hoxe vai participar no concurso CQN. Pero antes de nada,
Imos recuperar algo, porque estábamos tamén, bueno, a semana pasada foi un programa no que coñecimos Sentimental. sentimental, pero divertido tamén, no fondo, porque, bueno, foi bonito. A nos gustanos tamén coñecer a historia dos nosos convidados. Creo que ademais era de xustiza que tardou moito tempo en vir. Ao final, agora que está, pois que nos conte. Hoxe imos falar de radio tamén, pero imos cos todólogos, pero imos cambiar un pouco o concepto, imos participar todos, porque temos un tema que ten moito que ver coa radio, pero que explicamos despois da sintonía. Dalle. Estamos celebrando os 100 anos de radio en España. Neste mes, ademais, no pasado mes, en outubro, cumplíronse 100 anos das emisións, das primeiras emisións de radio. Temos a Cristina García, que é unha muller de radio. E nos todólogos de hoxe, eu quero saber cal foi a vosa primeira experiencia nun estudio de radio, pero non ten que ser... Contou unha Cris, pero pode seguro que buscar algunha máis. Non ten que ser presencialmente, senón a primeira interacción que tiveches coa radio. Seguro que tivestes algunha vez unha interacción coa radio por primeira vez. Tamén serve, todos, máis menos todos colaborades en radio, Cris traballa nela, pero quero dicir que váleme calquera cousa que teña algo de chicha, vale? Cal foi esa primeira interacción radiofónica? Ou se non foi a primeira, porque estou pensando nunha que vivín con Pini, que voulle deixar contar, algunha vez que tiverades unha interacción cachonda coa radio, polo que sexa. Non sei se queres comezar ti, seguro que tes algunha máis, Cris, expláyate, ainda temos un pouco de tempo. No, sí, pero é breve. Sí. Non, porque eu non son de chamar a radio como inte. Non. Solo chamaches a radio? Unha vez. Ves. A un contestador automático que había para deixar unha mensaxe era no programa Non Somos Nadie de M80 que facía Pablo Motos antes de El Hormiguero, porque El Hormiguero ven sendo a consecuencia daquel programa. Eu nunca lle perdonarei a goma espuma que deixaran a mañá. Claro, porque chegou Pablo Motos. Pois eu era moi fan de Non Somos Nadie. Antes de que se estropease que eran polas todo. mañás moi cedo. Bueno, tiñan sketches moi antes chulos. dos asteroides. Correcto, sí. Entón tiñan un contestador automático para unha sección que se chamaba Os Odios. Entón ti deixabas grabado un odio. Que ben. Que ben esa gusto. Lembras, se podese contar? Odio, sí. Non sei por que puxen isto, digo, odio as tías que van ao baño co bolso por non ir coa compresa na man. Vale, primeira interacción que tiñas ti, máis menos. Bueno, primeira e única, porque as demais todas foron traballando. Pero ti xa, quero dicir, eu aí xa traballaba. Eu aí xa traballaba. Claro. Non, de feito, fixeme graza porque eu xa traballaba na radio. Que estaba pensando que... E houve compañeiros que me dixeron escoitei. Eso é brutal. Porque aquel era anónimo, ti non dabas o teu nome, nada, poñían odio. Sí, pero por lo que sexa, soaballes a túa voz. Polo que sexa, claro, é o que ten sair na radio. Si, non digo eu que o Espuma rematou o 2002, eu xa rematara a carreira. Eu fixen terceiro de primeiro e logo acabei a carreira, ou seja que entendo que por datas... No, isto veu ser 2004, 2005. Por iso. 2000, Dani Lorenzo, teño interese, porque ademais Dani Lorenzo, ademais de colaborar no Como que non, xa por 4 temporadas e pico, colabora en máis sitios, sí. Pero tes así algunha experiencia? Sí, teño unha historia un pouco Charles Dickens. Ai, que me dixo? Eu estudiaba na SB cun amigo que non tiña teléfono fixo na casa. Tiña para chamar, tiña que baixar ao bar, tiña permiso no bar, e chamaba, o que pasa é que non podías chamarlle. Cal era o problema? Que ás veces quedábamos na fin de semana, e eu non tiña forma de saber se el non tiña forma de saber se eu ia aparecer ou non. Oh, que triste. Que utilizábamos? Había un programa en Radio Vigo, Cadena Ser, chamado A Porra do Celta, con Pepe Cadavedo e Beni García. Dúas voces. Ostras, acabas de... Recuerdo desbloqueado. Cling. Sí, acabo de... Perdón. Entón, quedábamos en que eu, moitos fins de semana, se eu chamaba o programa pola mañá e dicía que o Celta ia gañar, era que eu podía ir. Polo tanto, quedábamos... ¡Ah! Era un clave, encántame! E se dicía que o Celta perdía,
eu non podía ir, entón non quedábamos. Buah, que pero bárbaro. buscábamos a vida. Eran os vosos códigos. Total, como dous namorados, pero realmente era para xogar o fútbol. Ah, que bárbaro. Ou como dous espías. Ou como dous espías, Sí, sí, sí. Tamén che digo unha cousa, naquelas épocas nas que nós éramos novos, a confianza en que a outra persoa ia aparecer Era bastante brutal. confianza. Sí, Porque ti dicías, bueno, mañá quedamos ás 4, logo non tiñas outra E cantas interacción. veces de que alguén chegaba 15 minutos tarde decías, vamos tirando que total xa nos busca. Claro, e e buscabas porque máis menos como tiñas un roteiro, unha ruta habitual, dicías, bueno, pois se non están aquí, vou ver se están neste ou noutro ou tal. Que guai iso, gustame moitísimo. Sí, pois iso era o que pasaba. Que bárbaro. É unha interacción moi chula. Ti non estarás, cando dis aquí Berto Romero, non estarás mandando unha mensaxe en código. No, que Bueno. Vladimir Putin nin Vladimir Putin. Pini, vai, veña. É que esa foi moi boa. Ti cal queres? Va, Cal queres que conte? É que eu quero que contes aquel día que íamos nun camión. O camión, vale, porque eu iba Bueno, máis conta atrás. outra se queres, Conta outra. Non, a primeira vez que entrei nun estudio foi contigo, cando presentamos un concurso de humor a un programa e gañou un concurso de lingüística. Un programa, sí, presentamos un programa de lingüística, gañou o programa de lingüística nos Presentamos un programa de Un humor, programa de humor, que sí, non sí. deu facer moita gracia. porque ia contando historias de fases e neutros. Entón non Sí, claro, Pero había o de máis pacado, máis salá. Sí, pois ese mesmo sketch estaba nese logo programa. leváchelo o No. máis berberechos. Claro, ese xa estaba escrito. Reciclouno, despois reciclouno. El decir, creía que lle ian a deixar unha terceira oportunidade. Que ben, sí, no, pero Pero bueno, ti querías que contara o día que estábamos traballando ás 5 da mañán, que levábamos toda a noite por todos os centros comerciais de Galicia. Habíamos ido a Pontevedra, a Lugo, De a compras. Ferrol. No. Estábamos instalando uns módulos para a venta de R. unhas Eran como cociñas do IKEA, non eran como unhas cociñas, eran unhas cociñas do IKEA que alguén Era o posto de venta do Sí, posto sí, de R. que alguén, ou seja, alguén nos fixéramos, customizáramos para metelas ali. Entón levábamos a toda a noite por aquí. Os últimos que facíamos eran os de Vigo. Sí, Paráramos en Pontevedra, non sei se era coller máis material ou non sei que movida máis. E viñamos, viñamos escuitando hablar por hablar. Podíamos falar, chamar allí. Inventar chamar. algo. Non, non facía falta. Claro, Non facía contamos, falta. Non facía e falta. nos colleron tal, bueno, pues despois vos chamamos porque o rollo era ti Sí, chamabas e logo dicías chamaban teles. de que ibas a falar Sí. e despois eles te chamaban. E despois ao cabo dun rato nos chamaron, claro, Carlos falou con estamos aquí traballando, estamos montando cociñas. Pero como montando cociñas ás 5 da mañá? Bueno, é que estamos ali un pouco tal. E bueno, estuvimos aí. Sí, sí. Con quen estaba? Estaba Cristina Cristina Las Las Viñes, Viñes, Cristina daquela. Las Sí, Viñes, sí. sí. Sí, aparte da historia, para que íbamos a inventar nada, a propia historia era tan surrealista, pero como que cociña, non, é que están vendendo. Creo que fomos a última ou a A última, penúltima chamada. a última ou así, chamada foi. Xa era ás 5 5 da mañá. Sí, acababa tardirmo ás 5 da mañá. Que boa esa, foi moi boa, pero ese foi, tiñamos xa debeu ser no Foi ano no 2007, 2007 ou así. pouco antes de comezar a traballar en unha radio. Bueno, a comezar a traballar na Radio Galega, pois Radio xa fixera. 2006, Sanjeo, 2007, Sanjeo, tú lembras algo? Eu creo que a primeira vez foi, non sei, debeu ser entre os 8 e os 10 anos. Sí. Foi para votar en algún programa musical un sábado pola mañán. Creo que votei a Tino Casal, fíxate. Pois si, 8 ou 10 anos podía estar. Sí, creo que votei a Tino Casal. Non recordo como se chamaba o programa. Había un programa, se é o que eu penso, que votaban polas mañás dos sábados. E votaban nenos, era todo de Sí, que era, se chamaba Super Baby, que presentaba nunha época José Antonio Avellán, que era unha cousa como gran musical, que fixo Pepe Domingo, e tamén o Sí, propio sí, Avellán e tal, e o Super Baby era unha movida, porque era un programa para que os nenos votasen, pero os nenos non votaban parchís, quero dicir, votaban as cancións que estaban soando para todas as idades. Por iso votaches a Tino Casal. Que, Gustábame moito a sombreira. Sí, pero iso de chamar a radio era unha movida, que te colleran, a primeira vez que te collen cando chamas a radio, é como un... Moitos nervios, non? Dios mío, sí, colleronme. Eu lembro que a primeira vez que, mira, cría que a primeira vez que pisara, bueno, a primeira vez que pisei un estudio de radio sí que foi nunha
cale, bueno, nunha emisora que había en Vigo que se chamaba Radio Noroeste, que foi moi coñecida, e tiñan un concurso onde participaban colexios que se chamaba Pirulí Pirulá. Ali estiven eu tamén. Pois eu fun en oitavo de XB co cole. E de feito era o portavoz do, bueno, que en fin, raro. fíxome forte. raro. Pero lembro que na praia de Samil, cando eu era moi rapaz, bueno, 10 anos ou así, antes de todo iso, facían un programa en directo, tamén os de Radio Vigo, que facían no antigo San Remo había un tobogán, os que sexan de Vigo e que estean escoitando lembrarán que había un tobogán destes xigantes que pagabas para tirarte, que, bueno, era xigante porque eu era pequeno. Despois fun crecendo e non era tan xigante, non era, pero bueno, era o máis parecido a un aquapark Claro, sí. que tiñamos ao lado. E ali facían un programa Penny García e Pepe Cadavedo que se chamaba Veraneando. E tiña un tío que ia de colaborador para dar consellos fitness. Bueno, daquela non se chamaba así, pero o concepto era ese, Sí. vale? Conceptos fitness saudables. E tiña unha sintonía que era Veraneando con Beni García, veraneando con Pepe Cadavedo, veraneando. Todos los domingos en la cadena SER. Eu estaba ali flipando. E claro, facíano con público na praia. Fíxate, que era un espectáculo. E logo xa empezaron, lembro que Hoxe non se fan esas cousas. xa non se, pois hai que recuperalas. Dende Ninguén aquí- as escoitaría. Tamén é certo. Pero eu lembro cando ían á praia, bueno, eu porque son de Vigo, entón a praia grande que era en Samil, de cando en vez, en verán, ou mellor unha destas caldes potentes nacionais, pois ían facer un programa ali que habitualmente adoitaban ser musicais. Entón poñan ali como unha food truck, pero de música. Non, e a xente ali, veña, agasallamos discos, vinilos e tal. Eu teño un disco que se chama Fiesta Total, que estaba medio editado con Coca-Cola, no que recollían grandes temas do pop español da época, ano 88 creo que é, que conseguín nun programa destos nos que a radio ia por ali como a tómbola del cubo, pero a radio ia ali, ¡hala, toma! Agasallamos aquí vinilos. Eso sí que eu creo que unha parte diso foi o que me enganchou a todo isto da radio, e ver as caras. Agora é normal porque todo o mundo sabe quen es, pero daquela esa parte, Qué decepción, ¿verdad? verdade, a famosa frase de Sí, la voz te enamora, sí. non te acerques pola emisora, esas cousas, iso era real. Claro, A ver, pero máis Asturi, que nada, non imagínate. tanto porque a xente fose fea, que igual tamén, pero non tanto por iso, senón por que a túa imaginación sempre era mellor que a realidade. Eu lembro claro. a ver Asturi. A primeira vez, eu escoitei a ver Asturi pola radio, porque eu era un rapaz moi raro. Eu escoitei a ver Asturi pola radio antes de velo. E que a primeira vez que o vin, eu a ver Asturi imaginaba como un tipo Apolinio, unha cousa con esa voz. Pois a voz tampouco era moi apolínea, Bueno, eh? pero era unha voz así. Tiña unha cousa rara que eu dicía, este tipo... Para ti era voz apolínea. Sí, ten que ser seductor, un seductor. un dandy. Claro, logo vías con A respeto mí a ver pasoume Asturi, a mí pasoume co equipo de La Jungla, que tamén fun a velo ao cine Fraga en aquel momento. sí, claro. Bueno, que aquilo tamén era E en cando épocas, vin todo o equipo decía que feos son todos. Bueno, ala, tampouco iso. Bueno, o sea, non que hombre. feo, pero Que é pero- algo pero quero certo. aclarar que non pasa co equipo do Como no, que no, non. por iso saímos en Se a vídeo. xente ven a la Gulet vai ver corpos apolíneos. Exacto. Apolíneos. A ver, non se poñemos... E despois estamos nos. Apolíneos son dos que dan alergia. No, Damos alergia. Logo xa che digo que nos poñemos os reels nas redes sociais para que a xente se vaya facendo unha idea. Sí, para que a Non xente queremos- non deixe voar a imaginación. non queremos Pero enganar. bueno, de PM lloramos moito. De PM, sí, de PM, de Post Meridian. Bueno, pois nada, imos con Pini, que xa estamos entrando en tempos que non lle vai dar tempo a xogar. Sí, lle vai dar tempo a xogar, pero sabes o que pasa. Que estrés, a ver. Bueno, que isto é así, imos coas efemérides aleatorias de hoxe e imos buscar unha data con Cristina García e con Alejandro Martínez Pini que, bueno, a ver que ocorre. Que día temos? Cal é o día? 29. 29. Os dous parrulos. Efectivamente, grazas, Dani. Imos ver que mes. Temos o 29 de... Do 3 de 29 marzo. de marzo. Bueno, 29 pois, de marzo, de que me 29 soa a de mí marzo. esta data. Pois Agora me dirás. Un día antes era a Reconquista en Vigo, pero Imaginas 29... que un día entras e 29 non hai nada? Sí, non hai E sempre. que non pasara Que nada. non pasou nada. Buah, ningún pois día. ainda molaba, Guau. Pois, mira, pois un 29 de marzo de 1139
Non podía ser nunca algo máis actual, non? Que son tan boas estas Claro. que para que me vou ir. É que ao mellor volven sair de cando en vez, como levamos facendo 5 anos, pero cando leo unha que xa saiu, Xa digo, acordaste. esta xa saiu. Pero esta non, mira, que esta non ten desperdicio, aparte de servizo público. O 29 de marzo de 1139 é promulgada a bula Omne Datum Optimum polo Papa Inocencio II, co obxecto de oficializar a creación da Orde do Temple. Esta é creo que é unha información que paga a pena saber. Sobre todo para os de Ponferrada. Home, moi imagínate, importante. importantísimo. Pois temos unha Que nos data. escoitan tamén en Ponferrada. Home, claro. Pois está moi ben esta efeméride para eles. Claro, pois vai de feito, por se alguén non a ten clara, que non se preocupe porque agora vai a analizar como soamente sabe facelo Alejandro Martínez Pini. Alejandro Martínez Pini, o 29 de marzo de 1139 é promulgada a bula Omne Datum Optimum polo Papa Inocencio II co obxecto de oficializar a creación da Orde do Temple. Algo que engadir a isto? A Orde Optimum despois foi un Transformer. ¡A sección de Pini, amigo! ¡Referente! Grazas, Pini. Bueno, pois despois destas dúbidas aclaradísimas, é o momento de que Cristina García empece a facer o que ten que facer, que é ser a participante desta edición do concurso CQN. Como que non presenta o concurso CQN con Cristina García? Bueno, a ver. Imos ver, é moi sinxelo todo. moi sinxelo. O concurso CQN ten dúas partes. A parte 1 e a parte 2. Imos coa parte 1, que é o acumulador de puntos. O acumulador de puntos, xa sabes que teño aquí un enunciado e vas ter 30 segundos aí custodiados polo noso Pemán, o home do tempo, que é Dani Lorenzo. 30 segundos noroeste. Correcto. Pois tes a Dani Lorenzo que vai medir os 30 segundos. Tes eses 30 segundos para dicir o maior número de respostas do que che pidamos. Se repites algunha non é como un, dos, tres. Xa, Aquí non claro. rematamos, vale? Pero Remata o tempo, non pero vale. non vale. Como xa es a cuarta concursante que está participando nesta temporada, nós xa temos aquí os enunciados de antemán. Como hai de ser 15 participantes, vouche deixar erixir un número do 1 ao 15, pero non podes escoller nin o 3, nin o 4, nin o 5, nin o 13. Ah, 8. O 8, bueno, pois mira, ben, Esta é para sacar, sí? Está para sacar, sí. O Esta 8 é o meu número da sorte. Pois eu creo que tiveche sorte, porque vas ter 30 segundos. A ver, agora que non acerte No, unha. a ver. Vas ter 30 segundos para dicirnos nomes de oficios. Ah, bueno, sí. O sea que agora que lle damos así estes segundos de cortesía, Cristina García vai comezar e tes 30 segundos, en canto diga tempo, para dicirnos nomes de oficios. Tempo. Profesor, xornalista, enxeñeiro, mecánico, vendedor, caixeira de súper, persoa que atende no peaxe da autoestrada, porteiro dun edificio, cociñeiro, enfermeiro, vou dicir a rama sanitaria agora, médico, celador. Segue. Escritor, pintor, escultor, arquitecto, enxeñeiro, artesano, Sí. marinero, albanel, encofrador. Moi ben, encofrador entrou, moi ben. Un aplauso para ela porque fixo perfectamente, Anderson. Espera que estou contando, vale. agora vou facer a parte este é o momento colmado, vale, Veña. que teño que facer ou a calculadora humana. José Bono. Pois vimos ver, pero fixéchelo moi ben, e sen axudas, que isto Porque me podíades axudar. Non, en principio non, pero logo fan Non o nos que lles deixa, peta. pero somos así, fedellos. A ver, as normas din que non, pero logo fan o que lles peta. Nesta segunda fase sí, pero agora non. Vale. A ver. Cristina García nesta Debe ser un récord isto, eh? nesta oitava temporada. Eu creo que, bueno,
creo que mesmo é dende que temos esta enumeración, creo que é o récord. Aparte, Cristina, Cris ven aquí xogar, É que home a No, récord. eu creo que Carlos xa o sabe, pero os demais non o sabedes. Non, Eu teño un problema cos concursos. Xogos de mesa ou calquera tipo de Competición. competición Pois, que eu teño que gañar. pois podes E estar... se non gaño, Sabes que mellor che- non lle axudamos. No, axudade. Sabes que che dicía? No, no. Sabes que che dicía a semana pasada que o mellor non é a última vez que ves esta temporada. Dentro te de digo nada xa te explico por qué. Polo momento hai que dicir. Bueno, pero que- espera que me diga a segunda parte igual resto. Bueno, a ver, sí, pero de todos os xeitos. Temos un récord histórico porque Cristina García acaba de conseguir nesta primeira parte no acumulador de puntos 23 puntazos. ¡Bravo! O normal son 14, 15, Mira, 13. o normal son 14 logo pode pasar o que sexa 23 puntos, pois con 23 puntos estes non chos quita ninguén, estes non. van quedar aí Vale. xa, bueno, home, pode restar, Se resta 20 o- pero en principio Home, se me sae resta 20, bueno, no restan no resta 10. 10, no Sí, resta, sí. no resta 20, pero bueno, Pero resta deses. restan do acumulado. Pero bueno, non te preocupes, Bueno, a iso xa falaremos na segunda. Pero agora é cando me pregunta. axudades, non? Claro. Igual non restas tamén. Claro, Claro, igual hai no. xente que non resta. Imos coas preguntas, coas apostas e cos sobre sorpresa. Imos Todo poñer mundo música que suma. estou moi intenso, Pini, pon música. Ai. Bueno. Imos coa segunda parte, que é onde está a chicha do concurso. 53 puntos ten Alberto Cuña. Imos lembralo porque é importante, tal e como están as Onde cousas. está o récord? Porque non vou tranquila se non supero o récord. Bueno, polo de agora 53 puntos, porque como Vale. cambiaron as puntuacións non temos referencias. Hai máis posibilidades de puntuar nesta temporada que en outras. Polo momento están 53. Ese é o teu obxectivo. Son 30 puntos máis dos que tes moi factible conseguilos. Pero bueno, imos explicar como a xente, bueno, os que nos escoitan e as que nos escoitan, o mellor non saben aínda como funciona, pero vou explicalo. Tes 5 cartóns diante de puntuacións, 2, 4, 6, 8 e 10 puntos. Temos aquí 6 sobres, vale? Dentro de cada sobre hai unha temática que imos ler en canto escollas. En canto coñezas a temática, apostas un dos cartóns que tes diante. Unha vez que utilizas o cartón, queda eliminado. Para axudarte, como hai 5 preguntas, temos 6 sobres. Se hai unha temática que non che mola moito, podes descartala e seguir xogando co restante. Nunca repetimos temáticas. E na segunda e na cuarta pregunta é obrigatorio o uso de sobre sorpresa, que tes aí unha Sí, chuleta sí. co que ten no interior. E na última rolda, dependendo de como vayas, o sobre sorpresa é optativo e podes usalo ou non, pero disso falaremos Vale. despois. Imos coller o primeiro sobre, cal queres? Que cor queres? Amarelo. O amarelo, pois imos ver que tes no amarelo. Cine. Eu non sei que pasa que últimamente empezamos con cine sempre. Está aquí Dani Lorenzo, que é unha máquina sempre de... É que non lle gusta que lle metamos presión. Pero Dani Lorenzo, home, Sí, sí, que todo hai que ben. dicir que segue unha temporada máis, no como que non, cortesía del Cine Manicomio, a mellor cale de cine que Bueno, podes pero- atopar en Twitch e Entón en aposto YouTube. bastante, non? Pero Sí, é sí, que unha sí, sí, responsabilidade. Sí, sí, A ver, sí. Dani Lorenzo, Non soe fallar. non adoita, non? Vale, a ver, 8. 8 puntos está ben, 8 puntos. Pois imos poñer aquí 8 puntiños. Sí, 8 está Bueno, ben. sí ou non? 8. Ah, no me quedo con esta responsabilidade. Oito Oito está está ben, ben, oito está ben. Oito oito. está ben. 8 está ben, 8 está ben. Pois, se che parece, Pini, imos ambientar esta pregunta con un pouco de música, sobre todo porque, bueno, ven un clásico, ven un clásico. Dalle. Vamos ben. Como pregunte o ano da película, Xa ves por onde vamos, non? Sabemos todos. Ademais é que é un clásico. A ver, é que é complicado que me cadren case 2 concursos seguidos con esta pregunta por unhas cuestións temporais. Pero tocou. Tes que ordenar de máis antiga a máis moderna as estreas destas películas do mes de outubro deste ano. Vale? Vou che ler, non te preocupes que temos hai axuda, sí, vale. Veña. No, é que das últimas non controlo. Non? Bueno, pois son estreas todas do mes que acaba de Vale. rematar hai 2 Sí. semanas, outubro de 2024. As opcións son Venom, O Último Baile, My Hero Academy, You Are Next, La Habitación de Al Lado e Joker.
Feliz Vale. Dios. Vale. Bueno, a segunda. A ver, espera. Dios. Cal era la habitación de al lado era de Pedro Almodóvar, de Joker. A de la habitación de al lado foi hai pouco. Esta foi a máis recente, non? Non. Venom. Esta Venom é a semana. máis recente. Esta semana non, esta semana se Pasada. estiveramos Aquela falando semana, hai aquela 2 semanas. E a anterior foi a habitación de al lado, non? Exacto. Entón quédanos, que nos queda? Queda Joker. Esa debe ser a máis antiga, non? Joker é a máis antiga. Bueno, pues entón xa o temos. Joker, My Hero Academy, La habitación de al lado, Venom. Esa. Pero ten que dicilo. No, pero digo mesmo. No. Sí, move os A ver, beizos, move os beizos. veña. A ver. Joker, My Hero Academy, La habitación de al lado e Venom. Moi ben. Segurísimo. Sí. Hai 8 puntos en xogo. Últimamente está Dani Lorenzo moi seguro. subidito, moi subidito. Tampouco lle vou poñer máis intriga porque tena moi clara e correcto. Sí, señor. 8 puntos máis, aquí está a tarjetita por aí, podes quedala se queres, son 8 puntos máis en este Sintres. Cristina García colócase con 31 puntos. Que está moi ben, veña. Bueno, pois nada, imos seguir xogando, temos aínda 5 sobres. Lembro que nesta ocasión é obrigatorio o uso dun sobre sorpresa, pero antes hai que escoller sobre. Que cor queres? Negro. O negro. Imos ver que hai no negro. Series de televisión. Eu series non, eu son películas. Non, pero si Cris é moi de series. Pini. Bueno, Máis pero ou a ver, menos. de algún tipo, non de todas, sí? Mais ou 10 menos. será moito. Será moito, bueno, non sei. A ver, Carlos, pola amizade que nos A ver, une desde hai 17 tes que anos. escoller sobre sorpresa. Se multiplicas por 2, canto máis teñas, mellor. Por Xa, exemplo. porque perder non claro, e se perdo, pois tamén perdo desto. Hai de dividir. Temos, a ver, tes moitas opcións aínda. Tes dividir por No, veña, vamos a apostar 10. Vamos a apostar 10. Vale, Sí. moi ben. Este cartón queda aquí na reserva. E vou O de coller 8. este sobre sorpresa. E vas coller ese sobre sorpresa. Veña, pois. Abro. Veña, hai que abrir, si, lees directamente a ver que che tocou. Somos 20 ¡Hala! Neste Sintres, e non comezou a segunda pregunta. bueno, que acertemos, Cristina García Xa xa vai ten gañando. 51 puntos. Ese xa son estes teus. xa son Sí, meus. xa son Pensei teus. que se acertaba. No, xa son teus. Teus. Canto Entón, teño? 51. 51 e tes 10 puntos. Neste Sintres estás de segunda e aínda quedan 4 preguntas. Imos escoitar, Pini, porque é moi importante que escoitemos isto. A ver que... Sí. Sí. Tan, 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 tan. Estamos escoitando unha banda sonora é increíble porque isto vou narralo para a xente que nos escoita. Dani Lorenzo, que habitualmente Non nesta sabe nada de categoría, bueno, ás veces sí aporta, pero que quero dicir que é bastante temeroso, un tipo moi prudente, acaba de saltar como a un resorte. E ti tamén tes... A min, ver, vamos, soame moitísimo, pero non identifico agora. imos xogar de que Veña. che soa. A ver, ti... No, a min soame, a min pásame como a ela. A A ver, min sabe, pero non. A melodía non podo dicir a serie. a ver... Hai que adiviñar o nome da serie? Sí, a pregunta é esa, hai Ai, que a saber... pregunta é esa. Eu creo que é Remington Steel. A ver, sube un pouco, Pode ser. sube un pouco, sube un Sí. pouco. Sí, sí. Bueno, xusto subimos bueno. cando acabou. Bueno, pon outra vez. Que Polo final Sí, é Remington Steel. eu creo que sí. É que era un detective que sabía moito Sí. de cine clásico. Exacto, Entón gustábame moito cando eu era crío. Laura Holt era a que lle puxo o nome de Remington Steel. Sí, E logo claro. tiña unha secretaria que se chamaba Mildred, pode ser? Non chego a tanto. Pode ser. Mildred ou algo así. Pode ser. Decides Remington, Remington Steel. Steel. Sabes que se acertas esta pregunta, poste con 61 puntos. Xa está, vamos, imos. E non hai moitas opcións. A verdade é que o sorriso, digo, porque hai que narralo para a audiencia Sí, da sí, Radio sí. Non é Galega. habitual, que non nos confundan con... No, por iso digo que o sorriso de Dani Lorenzo é significativo, porque nestes momentos de series de televisión, Dani está botando as mans á cabeza habitualmente, literal, de xeito literal. Remington Steel, mira, esta parte, subes un poquinho que aquí remata. Esta é a parte detectivesca. Exacto.
Un pouco así de... Sí. Pero é detectivesca sensual. Exacto, como de cine negro de tal, pero... Bueno, un pouco como Laura Hall. A Sí. resposta definitiva, Remington Steel. ¡Correcto! ¡Sí, señor! E Cristina García Ponce nestes intres cumpe na final con 61 puntos. Sí, señor. Aí está a tarxetita por aí que dicía Mayra. E aínda quedan 4 preguntas. Bueno, en fin, non sei, ti mesma. Quedan 4 preguntas. Quedan 4 opcións, Sí, claro, pero pero 3 podo- perdón, quedan 4 opcións e 3 preguntas. Divides o apostado por 2. É que imagina que me toquese... Pero mira, pero Pero ti é dices- apostado. Ah, mira que apostados de merda quedan. Claro. Quero dicir, a ver, ponte no peor. Se no seguinte sobre sorpresa, que é o cuarto que é obrigatorio, restas 10. Bueno, restas 10 puntos. Isto É igual post, estás en 51. Quero dicir, con mala sorte estás a gañar Bueno, veña. no último sobre. Bueno, imos a Malo ver. será. Veña. Imos retirar Vermello. vermello. Pois imos ver que nos dio vermello. Pablo Sangiao, Radio. radio. Teñolle medo esta, porque como empecé a preguntar... Bueno, vaya adiante con radio. Porque Sí. podo desbotar unha, pero Podes non a vou desbotar desbotar. unha. Pero quedan aínda 3, que dicir, non sabemos o que pode haber aquí. Hai algún clásico. Eles saben que hai do que quedou da semana pasada, porque bueno, a semana pasada non hai Sí. 3 semanas, porque Tamén hai unha cousa, que estamos desbotando sempre a mesma Hai unha que igual- quedou que... Refireste a igual- himnos? Sí. Pois Hai eu himnos querería por aí. contestar a himnos, Claro. Ti querías Sí. contestar a himnos? Wow. bueno, a ver, imos con radio, polo momento. Sí, Canto sí, apostamos imos con porque radio. ademais aquí non hai sobre sorpresa, polo tanto, se non queres arriscar moito, quédanche 2, 4 e 6 Ou puntos. 4. Eu xogaría 6. 6, veña. Veña, 6 puntiños. E lembramos que hai un sobre sorpresa no que podes recuperar un dos cartóns apostados Oh. e aínda xa estás desbotado 10 e 8 puntos e vas ter desbotado 6. Bueno, pregunta. E imos directamente coa pregunta que di: cal destes míticas locutoras de radio é o máis novo ou a máis nova? E as opcións son Xavier Sardá, Nieves Herrero, Julia Otero, Carlos Herrera. E vou vos dar unha opción, como sempre fago nestas ocasións, de ir desbotando. Cal credes que non é o máis ou a máis nova? Temos que dicir o máis novo. O máis máis novo. novo. Destes 4 lembro Xavier Sardá, Nieves Herrero, Julio Otero e Carlos Herrera. Pois que comece o debate adiante. Nieves Herrero será máis vello. Eu diría... Eu diría os máis vellos, eu creo que Carlos Herrera tamén. Carlos Herrera se está fora. E Sardá, Eu eu diría estaría, Julio Otero. eu diría máis nova Julio Entre Otero. Julio Otero, Eu diría Ou Julio Nieves diría Herrero. Sardá. Vou vos dar un dato. Eu creo que Julio Otero é máis nova que Sardá. Vou vos dar un dato Vamos a ver. para axudar. Un ou unha naceu no ano 59. Dous ou dúas naceron no 57. E un ou unha naceu no 58. A diferenza de idade Pois eu entre pensei que era o máis a máis diferencia, vello eh. e o máis novo son 2 anos. Pero entón, No. o máis novo é o que naceu no 59. No 59 é o máis ou a máis nova. 59, 58 e dous Imos nomes, ver. 57. A ver, cal credes que é o do ano 57, un dos do ano 57? Herrera. Herrera un do ano, Sí. Herrera desbotamos Herrera, Sí. vale? E É correcto. quedaríanos, non che vou dicir, imos ver. Imos xogar un pouco. Julio Otero, Nieves Herrero, Xavier Sardá. Hai outro de aquí, segundo vos, se Herrera é do 57, hai un destes tres que é do 57 tamén. Herrero. Sí. Nieves Nieves, Herrero. Nieves Herrero. A ver, Nieves Herrero, se no ano 80 e pouco era chica Hermida, Sí, Claro. sí. que tería 20... Bueno, claro, que ao final todos son 20 así, de poucos 20 tiña. poucos. Julio Otero Pero empezou no tiñan 3 todos. por 3 por 4. 4. Sí, que sería mediados dos eu 80. estaba niso porque por Julio Otero acordábame do 3x4. E Pero despois- na época do 3x4 tamén estaba Juego de Niños. Eso era Que Sardá. estaba Sardá, pero Sardá. pero Sardá. eu creo que Sardá, Sardá en cantos Juego anos de Niños, tería, en cantos Juego de anos Niños tería Sardá en Crónicas Vamos- Marcianas? vamos Porque dicir Crónicas unha- Marcianas é de hai 27 todos, aí anos. tiña todos os Vou- anos. Que tería 40 anos. 40 anos. Vou vos aportar un dato. A ver. Nieves Herrero e Carlos Herrera
son efectivamente do 57. Vale. Ah, entón está entre Julio Otero Eu e Sardá. creo que Julio Otero, Eu tamén creo que Eu Julio creo que Otero. Julio Otero. Penso que Perfecto. sí. Eu diría Sardá, pero non me vou xogar porque diría basado en intuición, non en algo real. Eu o digo pola Non pinta, vou tratar de porque convencer a ninguén. recordo a Julio Otero en 3x4 e Sardá estaba en Juego de Niños. Pero A ten ver, en eu conta dubido que a moito, imaxen das pero- mulleres sempre é distinta en a televisión dos 80 Sí, é verdade. moito máis. Sí, e ademais as mulleres envellecen mellor tal, pero bueno, en xeral. Pero como primeiro que pensei foi Julio Otero, Perfecto. vou dicir Julio Otero. Dubido, moito, pero Julio Otero. Definitivo? Pois a E iso resposta que aquí o amigo É Dani que- foi o que me non, trouxo seguro, a sorte. de que é unha mágoa, porque o que naceu no 59 Julio Otero, sí, ¡claro que sí! E son 67 puntos. Bueno, en fin, é que vas como unha moto, e aínda quedan 3 opcións, 2 preguntas, aínda podes desbotar. Bueno, en fin. A ver, Dani, xa que non che fixen caso, escolle ti. Non, escolle ti, é unha responsabilidade. Non. Non queren mollarse. Que queres? E creo himnos. Bueno, O verde. o verde. A ver se hai himnos. Himnos. É que saille todo. Outra. Ela xa dixo que viña aquí a gañar. Bueno, pois entón tes himnos e tes 2 puntuacións. 4 puntos. O Aí, máximo aí, himnos. aí. Aquí nos festexando himnos, Sí, sabes? Que señor. isto é unha novidade. Bueno, que Isto a é ver, maravilloso. moi mal, Canto sabemos de himnos? Mogollón. nada. Mira, poñéndose moi mal a cousa, é coa opción de ter un sobre sorpresa extra na última pregunta, sendo se che sai agora no obrigatorio o restar 10 puntos, aínda quedarías con 57, que segue sendo a máxima puntuación do concurso. Pero agora hai que roer un sobre sorpresa obrigatorio. Agora é Entón, obrigatorio. Agora tes que collelo, logo Vale. xa verás. Oh, Ai, resta 10 puntos. Ah, bueno, a ver, imos ver unha cousa. Imos ver a parte positiva. Quedan 4 sobres, aínda podes sumar 5 puntos, aínda podes escoller No, claro, un cartón. Logo collo, porque xa non me... Claro. Entón, bueno, imos con 4. 57 sen saber se imos ou non Que 10 adiviñar puntos, isto. Co ven que estaba Sabe con moito, está 67. moi xoguetón. terás varios aquí de Non, restas, solamente hai unha, logo podedes comprobalo. Imos escoitar isto porque chegan os himnos. É un país capital. Dicías Dani, Pois non é un país, dice. dicías que é un país que apetece. Sí. Bueno, a que país pertence este himno? Esa é a Temos 3 opcións. vale. Chile, Colombia ou Suiza. Estas son as opcións de himnos. Suiza non. Eu tamén diría que Suiza, non? Suiza non. Colombia ou Desbotamos Chile. Colombia ou Chile. Soa un pouco a ver se lle soa máis a Colombia ou a Chile, porque A mí depende, sobe non? máis a Chile. Soachas Chile. Home, tampouco voulle... Eu non vou ir en contra de alguén que ten unha intuición hoxe. Chile. Eu diría Chile tamén. Sí. Chile. Chile. Chile, Chile, definitivo. Chile. Que impresionante. Correcto, Chile! Chile. E son 4 puntos máis. Co cal tiñas 57, pero xa tes 61 puntos. E agora ti mesma temos 2 sobres aínda, podes desbotar unha temática se non che gusta, que queres? O laranxa ou o azul? Azul. Azul. A ver que hai. Música. Pero se desboto, é que teño curiosidade por saber que hai no outro, pero se desboto non podo volver o primeiro, non? Se desbotas... Pois imos deixar música, entón. Sí, Música imos está deixar ben, música, vale, sí. pois son 2 puntos e a pregunta é, queres utilizar un sobre sorpresa extra A ver, o peor que me pode pasar é divides o apostado por 2, que son 2. que son 2 puntos, o sea que Entón, non, eu- non arriscas O moito. sea, é dicir, ou gaño 2 ou gaño 1, como moito, non? Tampouco pasa nada. Son No, e todo é por gañar, porque podo multiplicar o apostado por 2, recuperar un cartón de aposta. Vale, sí, pois sí, claro, sen dúbida este. por Veña, imos aló, acaba de coller un sobre. exemplo. Sumo 5 puntos. Sumas 5 Veña, puntos. bueno. Bueno.
Mira, a desfeita de antes, máis menos arranxada, Queda con todo. 66. Perdín de EC. Estás xogando moi ben, Estás tendo un moi bo xogo. Perdín de EC. Bueno, pero son 66 puntos, non choremos, Cristina García, que No, estás moi ben no concurso, que podes rematar isto con 68 se adiviñas unha pregunta que está relacionada con isto. Bueno, Pini, Pini sabe. para a xente que está escoitando pola radio. Pini está cantando. Pini está cantando. Por lo tanto, a pregunta é un clásico deste programa. En que ano foi número 1 de los 40 principales este 7 Seconds de Joshua Endor? Coa colaboración, foi un featuring xa daquela Cherry. con Nene Cherry, efectivamente. E as opcións son as seguintes. O mellor alguén esboza un sorriso cando diga as opcións. Alguén do equipo. 1992, 1993 En 1994. ou 1994. Que foi o programa da semana pasada. Son as mesmas opcións, A ver, Pini. Estaba pensando no 97. Estás pensando no 97, ou sexa, Entón 94. San Blas, pobre Pini. Foiselle polo outro lado. Estás pensando no 97. Polo tanto, Sería un 94 máis lóxico. hombre, Carlos, isto é canción composta para alguna película? Non, esta fará para un disco para o SIDA ou para África. eu creo que un foi, disco así de sí, foi benéfico. un disco benéfico, pero non para unha peli que eu saiba. Va a salir unha peli seguro. Bueno. 94. Veña, que está Veña, Marcial, Pini, que para Oito. hoxe? Está Marcial, veña. Que dis? Pois veña, 94. 94. É definitivo, bueno, que non teño moito Sí. máis tempo. Oh. Pois bueno, non podía ser todo. Foi número 1 na semana do 12 de novembro, pero de 1994. ¡É correcto! Total, son 68 puntos para Cristina García. ¡Buah! Récord absoluto. Isto pasa unha cousa que te 68 puntos. Por lo tanto, iso quere dicir que como teñas esta primeira puntuación, vas ter que vir ao gran final Oxalá. do gran final dos como que noners do ano nesta temporada aló polo mes de xuño. 68 puntos para Cristina García. Un aplauso grande para ela, que viña a gañar e gañou. Grazas, equipo. Claro que sí. Bueno, en fin, temos que marchar. Alejandro Martínez Pini nos controis técnicos, Dani Lorenzo, Pablo Sanjeo, Cristina García. Está con nós a vindeira semana. Tenemos Mundo Paquitov, tenemos Dimensión Sanjeo, máis CCCP, pero agora temos máis música en directo. Rematamos con Dani Costas, un intérprete tamén galego que ven presentarnos un dos seus temas propios. Este chámase directamente Te Encontré. Bueno, nos atopámonos aquí a mesma hora na Radio Galega no vindeiro domingo ás 12 da noite, e agora mesmo, se non escoitastes ou chegastes ao final, xa está en A Galega Audio, programa disponible, entrades en A Galega Audio e xa podedes escoitar esa gran victoria de Cristina García. Impresionante, menudo concurso que acaba de facer. Un forte aplauso para este Te Encontré de Dani Costas. Una noche normal, encontré tus ojos entre el frío y el olor a sal. La mezcla embriagó y despertó en mí la impaciente curiosidad de saber quién era aquella mujer de roja melena y pecas en su piel. Pregunté por ti con el pensamiento de dejarte pasar. Suponía que tú ni sin querer te habrías fijado que estaba allí. No me importaba, bastante tenía con mis días
lamiendo mis heridas. Te encontré, yo nada buscaba, apareciste tú, mi estrategia fallaba. Quería huir de una última estocada, no me resistí, al final me suicidaba. No sé cómo fue, pero poco a poco yo más me intrigaba. Quería probar aquellos labios que solo hablando me conquistaban. Hasta que una noche el exceso no relajó y así me atreví. Te encontré, yo nada buscaba, apareciste tú, mi estrategia fallaba. Quería huir de una última estocada, no me resistí, al final me suicidaba. El tiempo pasó, ni la distancia ni el deseo impidió dejarnos llevar, y por miedo no vivir lo que a tu lado hoy me hace feliz. Te encontré, yo nada buscaba, apareciste tú, mi estrategia fallaba. Quería huir de una última estocada, no me resistí, al final me suicidaba.